Un informe de Comisións Obreiras di que máis do 5% dos traballadores galegos fan horas extras cada semana, pero que non as cobran todas. 4 de cada 10 non se pagan segundo o sindicato. Os empresarios negan esas cifras e aseguran que eles cumpren coa normativa laboral. Asegura a Comisións Obreiras que cada semana 55.000 galegos fan horas extra no seu traballo, pero, segundo o sindicato, non todas se cobran nin se compensan con descanso. En concreto, di a central, 4 de cada 10 horas extra non se pagan e apunta a certos sectores. Falamos de sanidade, de ensino, falamos de hostelería, pero por desgracia isto é algo transversal que afecta moito máis sectores. Di o sindicato que cada persoa afectada traballa de media unhas 5 horas extras en pagar a semana e que as empresas galegas aforran así case 200 millóns de euros ao ano. Os empresarios négano. Desde logo, as nosas empresas en Galicia cumplen a raxatabla o que os convenios colectivos e o que é o Estatuto dos Traballadores. Sindicato e patronal chocan na análise e nas cifras. É un problema endémico do noso mercado de traballo e unhas prácticas que en pleno século XXI, pois deberían de estar erradicadas. Este tipo de afirmacións de maneira xenérica rexeitamos totalmente por parte da Confederación de Empresarios de Galicia e os empresarios galegos porque realmente non conducen a un bon clima social, a un diálogo social permanente e construtivo. O informe de Comisións Obreiras indica que máis do 5% dos traballadores galegos fan horas extra regularmente.